ao redor duns 300 kilos de carneiro e outros tantos de pataca e pementos, acompañados de pan e viño. Repartíronse este sábado no campo da festa de San Roquiño. A cita gastronómica que chega este ano a súa novena edición cumpriu as expectativas da propia organización, a Asociación Cultural San Roquiño, que en colaboración co Concello é a encargada de facer esta festa. O tempo tamén axudou e as racións de carneiro guisado como marca a tradición o estilo San Roquiño esgotáronse rapidamente. Moi ben, é un día para disfrutar todos aquí en familia e o tempo acompaña e é a novena edición desta festa do carneiro aquí en San Roquiño que está organizada pola Asociación Cultural de San Roquiño en colaboración co Concello. E, bueno, esta novena edición cada vez hai máis xente e, bueno, de maravilla. Esperemos vender o carneiro todo, que foron 380 kilos, e sí. A ver se o acabamos. A verdad que nos gusta, un plato que nos gusta, aproveitamos para vir. O carneiro está bo, Vale a pena repetir, non? Vale a pena repetir. Además que un día é un día. Hombre, non todos os días son iguales, pero hoxe, polo menos, o día está aceptable, o carneiro bo, o viño, bueno. Que lle pasa, que lle pasa? Bueno, fica un pouquinho, pero ainda vai para dentro. A música tampouco faltou, desta volta da man do grupo de gaitas local O Son do Pote, cuxos membros foron os encargados de amenizar esta festa gastronómica, que co paso dos anos está a converter nunha cita ineludible que dá inicio aos veráns culinarios no Barbanza.